As vellas tubaxes de Vilagarcía van sendo pouco a pouco renovadas. Con máis de 50 anos de antigüidade, o Concello está se encargando de mellorar o sistema de suministración por tramos. Nesta ocasión, a zona mellorada é a da avenida de Cambados, a altura do barrio do Piñeiriño, un treito que dá servizo a máis de 2.500 veciños. Pois viña arrastrando problemas de suministro de auga. Primeiro se fixo unha reforma moi importante no primeiro tramo da zona do Tortourón e agora pois se rematou con este cambio desta tubería de auga e as obras para dar servicio ao Piñeiriño, unha obra que ascende a casi 50.000 euros, son máis de 400 metros cuadrados e con... O proxecto permitirá dotar o barrio do Piñeiriño dunha válvula a maiores da principal, para que o servizo non se vexa afectado en caso de avaría dunha das tubaxes. Ademais, se fixeron modificacións que van a permitir, pois, no caso dunha avería, dunha rotura, ainda que agora se acaba de renovar, pois que con dúas válvulas diferentes que se poida dar servicio. Ata agora a tubería viña pola estrada xeral, iba por ali, cando se cortaba non había maneira de dar suministro a esta zona do Piñeiriño. Agora con estas dúas válvulas, aínda que houbera unha avería, se podería seguir nutrindo de auga a unha zona, unha urbanización que ten ahora tanta xente como esta do Piñeiriño. Dende o Concello sinalan a importancia destas obras, que aínda que non se ven, son fundamentais para Vilagarcía. Son obras que non se ven, pero que pouco a pouco, dixemos en moitas ocasións, as tripas da cidade é necesario mudalas, reformalas, en eso que estamos traballando, pouco a pouco ir cambiando todas as diferentes tuberías. A renovación desta tubaxe dá continuidade á iniciada na avenida Doutor Turón. Ademais, levouse a cabo nunha zona do barrio do Piñeiriño, no que se realizarán outras actuacións como a da mellora da accesibilidade.